A Deputación aproba unha declaración institucional con motivo do Día Internacional da Moller. Nunha reunión convocada este xoves polo presidente José Tomé, a Xunta de Voceiros acordou este documento conmemorativo do 8M, con o apoio unánime dos tres grupos presentes na corporación, PSOE, BNG e PP. Neste texto, a Deputación de Lugo asume como prioritario o reto da igualdade e o traballo no deseño de políticas transversais que teñan unha óptica feminista. Ademais, manifesta un empeño especial en fomentar este traballo nos pequenos concellos, conscientes de que unha institución como a provincial tengo deber de llegar a todo territorio.